Hola, ¿qué tal, Miguel? Pepe Torrente para la cadena COPE. Bueno, lo primero, ¿cómo estáis tú, los jugadores? Bueno, estamos ante otra cita histórica para el juvenil. ¿Cómo está el grupo? Bueno, bos días. A ver, como nas últimas semanas, pois eu vexo os chavales adestrar ben, vexos concienciados bueno, e o corpo técnico está moi ilusionado, tranquilo porque vemos que o equipo pois está adestrando ben e a única preocupación que podemos ter é que sean capaces de dar o seu máximo nivel en un solo partido, porque ahora xa é unha eliminatoria de cao, non? ¿Qué podemos esperar del rival, del Betis? Bueno, pois eu espero que seamos capaces de non deixarlles ter o dominio do partido. Espero que seamos capaces de quitarlles o balón e, sobre todo, vamos a ter que estar moi concentrados en calquera acción individual dos seus xogadores de medio campo hacia arriba, non? Un equipo talentoso que fai ou que xera moitas ocasións de gol durante os partidos, pero que tamén vimos que nestes últimos partidos, sobre todo Las Palmas, lle fixo moitas ocasións de gol e lle fixo goles. Entonces, esperemos que seamos capaces de impoñer a nosa metodoloxía e ser capaces de quitarlles o balón, non? Es inevitable hablar del cambio de orden, ¿no? Porque evidentemente semifinal 1 no se juega el miércoles, se juega el jueves. No sé si os han dado algún tipo de explicación. Curiosamente también, el Betis juega su primer equipo la Conference League. No sé si puede ir por ahí los tiros. Bueno, un poco, Sí. ¿qué te parece a ti todo lo que ha ocurrido en los últimos días? Bueno, é certo que cando vin a roda de prensa despois do sorteo tiñamos claro, ou creíamos que tiñamos claro que iba a ser a primeira semifinal. Despois isto cambiou, o club fixo o que tiña que facer. Moitas veces estas cosas pois non salen publicadas, pero sí que é certo que me consta que o club pois se moviu porque entendíamos que era unha injusticia. Bueno, a partir deso estamos convencidos de que agora o mellor día para xogar é o xoves, non? Temos un día máis para preparar o partido e xa está todo controlado. En eso, tanto Fran como Manu, os axudantes, teñen todo listo. Ahora xa concentrados solo no partido. Más preguntas? Sí. Deixamos o tema da... Sí, a ver. Bueno, fora esa polémicas e demais ao respecto, antes falabas do partido e demais, falanos un poquinho un análise, outro día falabas algo do Betis, ao Vírades e tal, pero un pouco máis en profundidade que destacabas. Falabas moito, sobre todo, que máis que un bloque, un equipo con as individualidades moi destacadas. Sí, a diferencia de nós, que creo que somos un equipo máis constante ao largo dos partidos, ao largo dunha competición, creo que o Betis é un equipo de picos, non? Se pode estar dominando durante 15 minutos, se pode estar correndo durante 10 minutos, pode estar sufrindo sin balón porque se poden en algún momento desestructurar e nós creo que a ventaxa ou o que nós vamos a intentar explotar é o noso nivel medio de xogo. Temos claro que son capaces, como vimos nas eliminatorias de Copa, que meteron 6 ao Real Madrid. Entonces, en un día moi bo do Betis é moi difícil frenalos, non? Entonces, en algúns aspectos se parecen a nosa forma de xogar, non? A estrutura que manteñen no campo e determinadas mobilidades creo que se parecen un pouco a nós. Pero é certo que é un equipo quizáis máis irregular e que creo que temos armas para facerlles dano e en eso estamos traballando e insistindo, non? Un pouco o que dixen o día do Tenerife. Cantas máis cousas boas pasen no partido, creo que nos irá ao noso favor. Se o partido é un partido irregular, de que ahora sí, ahora non, ahora sí, ahora non, e non estamos cómodos, creo que será favorable a eles. En canto, bueno, o terreo de xogo, o ambiente, que sabedes? Non, a ver, o terreo de xogo eu espero que este en moi boas condicións, é un estadio amplio, creo que non sei se ten unha capacidade de 8.000, 9.000
personas, non sei a xente que pode ir, pero bueno, esperamos que si ben os xoves non é un día pois moi favorable para que a xente pode viaxar, vamos a intentar darlles esa alegría de levar o equipo hasta o último día, o domingo, e que poda vir moita xente de Coruña, porque o desplazamento creo que é cómodo. Más allá de lo que es esta final a 4, ¿no? En los últimos años la cantera del Depor, no te voy a decir que se ha acostumbrado, pero que sí, por ejemplo, en la Copa del Rey también el año pasado, hace 2, también se disputó esa final a 4. La famosa Copa de Campeones con Óscar que se ganó. Digamos que en las últimas temporadas el Depor suele estar ahí. No sé, eso a nivel de reflexión de cantera, tú que has ido pasando por varios equipos de la cantera, ¿qué te sugiere, no? Porque no es una chispa de un momento, de un año que te sale bien. Da la sensación de que es, entre comillas, habitual, ¿no? Que el Depor se esté peleando con las mejores canteras de España. Sí, a ver, en este caso, bueno, tanto Óscar, Manuel Pablo ou eu somos a cabeza, somos a cara visible, ¿no? Pero que hai moita xente traballando detrás, creo que está moi ben estructurado, creo que as instalacións, como vemos ahora, ainda incluso se van a mellorar, e o que sí que hai un aspecto importante que nos falamos dentro, ¿no? A elección de torneos, cando vas a torneos internacionales, cando vas, por exemplo, ao Oviedo Cup tamén, que están as mellores canteiras de España, e sales vencedor, porque sí que é certo que cando vas a un torneo non é tanto formación, sí que é máis unha competición, porque queres chegar ao máis longe, e ganas a rivales importantes españoles, ganas a rivales importantes internacionales, e creo que eso fai que os rapaces estén máis preparados para salir e competir. Mira, podía decir que neste momento a mellor o Betis pode ter unha pequena ventaxa por aquilo de que participou nas últimas Final Four, pero tamén é certo que non ganou ningunha. Entonces, bueno, esperemos xogar con eso tamén, aínda que non seamos inexpertos, entre comillas, de ir á Final Four, pero estamos convencidos de que estes torneos que xogamos a final de temporada, como cando fomos a Francia, que xa o nombrei outro día, e salimos vencedores, creo que aos rapaces lle dan ese plus de confianza, ¿no? La última por mi parte, un nombre propio que no puedes contar con él, pero que debutó el otro día con la primera plantilla y conoces muy bien, que es Adrián Guerrero. Es juvenil, pero como tenía ficha del Fabril, no puedes contar con él. ¿Te sorprendió cómo jugó el otro día? No. ¿Qué te esperas? ¿Es un futbolista con un futuro prometedor? No sé, tú lo conoces bien, un poco. ¿Qué te pareció? Mira, o que máis me gustou é que ele o intentou, non? Quizás non foi o seu mellor partido, porque todos os que o coñecemos creemos moito en ele e creemos que incluso en esa categoría pode dar ese salto. Bueno, é para estar contentos, é para felicitarnos, porque seguimos vendo rapaces que van salindo hacia o primeiro equipo, e iso, bueno, el agora é a cara visible, como tamén despois entrou aquí, pero hai moitos detrás que creo que poden chegar a estar aí e a aportar, non? Hola Miguel, Pedro Barreiros de La Voz. Preguntarte también por la mentalidad que tiene el equipo en este tipo de torneos, ¿no? Es una generación que lo estabas comentando ahora, ¿no? Que ha ido a torneos, que ha salido además victoriosa en diferentes etapas a lo largo de su carrera, a lo largo de esta trayectoria que lleva hasta llegar a juveniles. ¿Cómo es la mentalidad de ellos y cómo crees que lo contempla el Betis, que os contempla el Betis? Si piensa que sois, iba a decir favoritos, a lo mejor no se puede hablar de favoritismos, pero sí que os ve como un rival menor, como un rival a su mismo nivel, como un rival importante en esta Final Four. Bueno, a ver, como nos ves ao Betis, evidentemente non podo falar por eles, supoño que terán a preocupación por ver o colectivo, non? Eu si miro desde fora este equipo que nós temos no Juvenil A, estaría preocupado por calquer posición do terreo de xogo, non? A mentalidade dos nosos xogadores é evidente que este é un traballo de moito tempo. Creo que non só é chegar este ano e dicirles, no, temos que ganar, temos que competir, temos que tal. É máis fácil convencelos de que son bons, de que teñen opcións de chegar a final e incluso ganar a final, si eles van vendo que van conseguindo tramos intermedios durante as súas etapas. Aquí se xuntan varias remesas de diferentes anos que esperemos que moitos deles den o salto a Fabril o ano que ven aínda sendo juveniles, pero agora estamos no que estamos e eu respeto máximo ao Betis,
pero teño que ter aos meus rapaces convencidos de que poden facelo e de que poden ganar a Betis, e eu creo que eles están convencidos igual que o corpo técnico. E hai algún do que agardes un plus, que queiras ver precisamente nese partido do xoves, que digas, a este quero velo a ver como responde nesta situación? Algún dos teus xogadores, me refiro? O equipo. Quero ver o Depor como un equipo, como un colectivo. Non vou a decir algo que lle transmito a eles. Non é ningún examen, o xoves non é ningún examen para ningún xogador. Teñen a etapa aprobada de sobra e incluso con sobresaínte. Isto xa é a maiores, o cal non quere dicir que nos conformemos. Non sería xusto que eu valorase, nin que o club valorase aos xogadores en este partido. Creo que por encima de todo vai estar o equipo e despois haberá individualidades que destaquen, como si foi o día do Tenerife, pero solo no apoio do colectivo. En relación a eso, Miguel, a canteira, ao final para os rapaces e demais están sendo un exemplo a seguir, mella como Jeremai, non? E o culmen foi onte a chamada a Jeremai para a selección sub-21 para o europeo, non? Sí, a ver, creo que nos temos que felicitar a todos, non? Ahora todo o mundo quere vir a ver a canteira do Depor, todo o mundo alaba, hombre, non sei que baremos se poden seguir para determinar cales son os xogadores máis determinantes, máis desequilibrantes da categoría en estes momentos, pero probablemente Mella e Jeremai estén no top 5 ou no top 3 da categoría. Creo que hai moitos rapaces detrás, como digo, e esa forza que dan eles aí arriba nos permite convencer aínda máis aos rapaces que están abaixo de que poden chegar e de que o teñen cerca, porque o club fai esa aposta clara, non? Sobre a semifinal de mañán, que crees que pode pasar? Cal é o teu favorito? O meu favorito é o Depor, sempre. Non teño ningunha dúda. Perdón, a de mañán. Bueno, vale, pois o Depor tamén é favorito, non? A ver, non, mañán vamos a ir a ver o partido e vamos a disfrutar do partido como a semifinal. Non teño máis preferencia. Sí que é certo que si nunha hipotética final chegásemos co Real Madrid, é probable que tuvésemos asegurado a Young League, que tampouco é algo que teña confirmado, seino por outros anos, porque o ano pasado o Betis quedou segundo detrás do Atlético de Madrid. Entonces, pois bueno, pois por ese lado, pois a mellor o Madrid pode que pase, no? Pero non sería xusto. O Valencia fixe unha gran eliminatoria co Barça e se nós estamos na final seremos favoritos nós tamén.